O Barbanza volverá a aprobar sorte na lotería do Neno. As ventas de décimos incrementáronse este ano, superando as cifras do pasado 2022. Pasada a resaca da lotaria de Nadal, que deixou un primeiro premio en Noia, toca a quenda o do neno. O vendres a partir das 12 do mediodía, comezarán a sair as bolas no salón de sorteos da lotería se apostas do Estado. Este ano a participación na comarca aumentará ou incrementarse a venta dos décimos. Pues a Lotería do Neno está indo bastante ben, está con máis eh, con máis ganas que o ano pasado, a verdade, a realidade é que, bueno, que xa tuven que empezar a adiantar un pouquinho a recollida dos locales, porque, bueno, xa a consignación que estaba para a administración, pois pues xa se está, xa se está acabando, xa a terminación xa en cero, en catro, en oito, xa están fallando, xa non quedan, e, bueno, a verdade, que un diferencio ano pasado, pois, pues, máis satisfactoriamente. Tampouco faltou a venta de décimos e participacións de clubs deportivos e entidades, algo que tamén incrementou a participación. Na verdade é que tamén, bueno, aí hai unhas asociacións unha asociación, e máis uns clubs que, bueno, que están facendo tamén lotería de reyes para, bueno, animar un pouquinho aos chavales para colaborar con eses recargos para unhas excursións que queren levar a cabo. Sin embargo, bueno, efectivamente, aquí no que é na propia administración, pois este ano está se notando outra disposición máis frecuente a que a xente compre lotería. Non? A xente quere probar sorte tamén neste sorteo, polo que aproveitan as últimas horas de venta dos décimos para chegarse ás administracións. Sí, bueno, mañán, hoxe un pouquiño quizás máis que, que o día de mañán, o día de mañán xa conta xa con casi toda a recollida feita, bueno, estaremos hasta as nove da noite vendendo todo igual o sobrante, que a verdad que, gracias a Dios, pois, pues, bueno, este ano está sendo Eh, máis grande, máis afluencia de xente a hora de comprar a lotería do neno. Non esperemos a ver se si temos suerte, eh, logramos dar algo, algún premio en especial, porque, bueno, polo menos a de todo o traballo que se leva levando a cabo, pois pues, polo menos é a satisfacción que realmente todos queremos. Non? Ademais das terminacións en 0, 4 e 8 que xa estaban agotadas, hai certos números que seguen sendo os máis demandados polos veciños no caso da nosa administración, pois o máis pedido está sendo o código postal, o 15960, que se xa en, en unha semana e pico xa estaba agotado, e, bueno, despois os impares son os que suelen a xente tirar. Pero, bueno, ahora ao final, pois están levando xa o sobrante, que casi ven a xente que di que o que ninguén quer é o que leva, non? En este caso, pois sí, é o que xa ven de volta de sobrante de locales, é o que queda aí. Logo de que a sorte deixara a súa pegada en noia cun décimo do primeiro premio da Lotería de Nadal, hai esperanzas de que o neno deixe algo máis. En total, o Benres poranse en xogo 700 millóns de euros. Caerá algo na comarca